Pois agora coa Concellería de Desenvolvemento Sostible e Medio Natural do Concello Pontevedrés imos falar da adxudicación, está a piques, do proxecto de mellora do campo da Torre en Pontevedra. Xa faláramos hai un tempo deste proxecto, pero vai camiando pouco a pouco e parece que xa vai sendo realidade. Está connosco o concelleiro Iván Puentes. Que tal? Bos días, señor Puentes. Que tal? Moi bons días. Bueno, como vai camiñando entón este proxecto que vostedes Bueno, consideran espectacular? sí, eu creo que de verdade que vai ser dos que van cambiar tamén o concepto que temos de parques e de áreas de xogo infantil na cidade, porque vai ser totalmente diferente a calquera outro que teñamos. Non van ser xogos de catálogo, non van ser xogos como os que podamos ver en calquera parque de calquera cidade, sino que un proxecto con xogos creados e diseñados especificamente para esa zona do campo da Torre, ademais por un estudio de arquitectura que está ali mesmo, por tanto son un propio veciño o que deseña o parque, coa colaboración dos veciños e dos que usan habitualmente aquel espacio, e un espacio ademais que vai ser exemplo de rehabilitación de elementos preexistentes. Non se demole absolutamente nada do que hai, simplemente se reintegra de novo nun parque que vai ser totalmente diferente, non? E bueno, como comentabas, pois estamos agora mesmo no momento de licitación, no momento de valoración das ofertas presentadas. Tiñamos un temor que está pasando moitas veces na administración, que con esta subida de precios, pois que quedara o concurso deserto. Afortunadamente non foi así, presentáronse dúas ofertas, as dúas pasaron xa o primeiro corte, que é a comprobación dos criterios técnicos, e agora pois estáse valorando por parte dos servicios municipais a oferta económica que cada unha das dúas presentou para decidir cal é a mellor das dúas, e algo que, bueno, pois que deberíamos ter listo entre a semana que ven e a semana seguinte, e poder xa por fin publicar esa adxudicación, asinar o contrato e comenzar as obras. E unha vez que comecen as obras, en canto tempo estarían feitas? Bueno, pois o plazo de execución está en torno aos 2 meses e algo, e bueno, pois deberíamos telo de cara a despois do verán, poder ter esa zona xa rehabilitada e con ese novo aspecto que terá o campo da Torre, que é unhas zonas que están moi céntricas, moi perto de toda a transformación urbana que viviu Pontevedra, pero que todavía pois non experimentou esa transformación que experimentaron outras zonas da cidade, e que con esta obra pois creo que que se integrará perfectamente nesa Pontevedra verde, nesa Pontevedra sostible, nesa Pontevedra pensada para as familias e para os nenos e nenas que os socialistas pois estamos traballando desde que chegamos ao goberno municipal ao inicio deste mandato. Din vostedes que o rostro deste eixo de centralidade no barrio de San Roque terá unha estética que se asemellará á calzada do xigante de Irlanda do Norte. Que é isto? Bueno, isto, para quen vira as imaxes do proxecto, digamos que está con a estructura que ocupará o centro da praza, esa zona de xogos, está concebida como unha estructura de elementos de madeira, de listóns de madeira a diferente altura, que van incluso configurando unha rampiña que sube a unha árbore de gran porte que se vai plantar na parte máis próxima á ría, digamos, desa praza. E entón a vista frontal desas estructuras de madeira a diferente altura pois recordan esa formación rochosa de Irlanda, de columnas de pedra que tamén quedan así a diferente altura e que, bueno, pois os estudios de arquitectura que se inspiran en deseños, que se inspiran en estéticas baseadas na natureza, ademais como este caso, porque todo está feito con madeira e con auga, os elementos que imos integrar nesta praza do campo da Torre, pois, bueno, digamos que estaban inspiradas nesas construccións naturais que vemos en Irlanda, pero eu creo que nos vai quedar incluso máis bonito que o de Irlanda, e sobre todo máis fácil e máis próximo de ver, porque teremos no centro da cidade. Haberá zonas de descanso, con instalación de hamacas, cadeiras de madeira, puntos de carga incluso para dispositivos móviles, non? Sí, todo o muro perimetral de formigón que ten este momento a praza vaise revestir de madeira, e nese para facer un banco corrido que pecha a praza e que evite que os nenos e nenas saian á rúa, e nese banco corrido, nese novo banco corrido, instalaránse tumbonas de madeira tamén para que os maiores podan estar en boas condicións. Hai pais que adoran ir a xogar ao parque cos nenos e nenas, pero hai outros pais
bueno, que tamén aproveitan esas horas para descansar e para que podan estar nas mellores condicións posibles. Pensamos tamén non só nos nenos e nenas, senón tamén nos pais e nais para poder ter instalacións deste tipo e efectivamente, os puntos de carga, non? E eu creo que hai outra cousa importante que vai transformar tamén o concepto que temos desa praza, non? Que o vial máis próximo á Praza de Touros, que neste momento, sirve simplemente para completar esa rotonda xigante que é a propia Praza de Touros, de xeito que a praza, hoxe en día, a praza onde está o parque infantil é unha isleta, é unha illa, vamos a transformar nunha península, non? Porque imos ese pequeno trozo de rúa vais incorporar á praza e, por tanto, da Praza de Touros á zona de xogos infantil vamos a poder pasar con seguridade, sen tráfico de vehículos e gañando tamén unha zona amplia de estar aí de xogo libre para os nenos e nenas e para os maiores que os acompañan. Pois a renovación paisaxística do Campo da Torre en San Roque está a piques de ser axudicada. Contóunulo Iván Puentes, concelleiro de Medio Ambiente. Moitísimas grazas, señor Puentes. Graciñas, moi bo día.